non me digas que non hai medio show. Solan Robert van a ser 10 menos cuarto, aquí estamos, mañá é festivo. ¡Ole! Pero para nós sí, mañá é festivo, pero nós estaremos mañá aquí en riguroso. ¿Sí o no? Mañá estamos aquí traballando. Sí, señor. Hai que traballar. Vamos a estar aquí. Traballando no, pero vamos a estar aquí. Traballando. Vamos a dar cariño antes de empezar o show. Sí, espera, que vou vamos a dar cariño. Espérate. Sí, nos gusta nos dar cariño, gustan. Gustanos máis que nos den, pero tamén nos gusta dar. Ai, que bonita aí. Pero isto é nosa ou trouxo a persona que cumple hoxe 148 anos? Trouxo a persona que cumple hoxe 148 anos. Pouca broma, 148. Hai que ir rápido porque en calquer momento... Sí, vai palo. Sí. No, 148 non son, pero son poucos, non? 58. Ese é o que teño eu, máis ou menos. Bueno, no, tú tes menos, pero 58 Compre 58 hoxe, precisamente. Sí, Olga. Onde está Olga? Mira, está ali, mira. Ai, Olga! Felicidades! Se aplauso, Olga! Non ten... Que tal, Olga? Estás unha chavala. Sí, claro. Estás unha chavala, 58 anos. Na flor da vida. Estas son velas, se soplas, o que? No, iso son trufas. Cumples hoxe os 58? Oxe. Mire, tú precisamente nos a semana pasada falamos das pensións. Ese é un tema estupendo, Ainda che queda, Pero se me queren pagar mañá xa me apunto, No, arrima ben o micro. Non pode ser. Te 58, Claro. Quedanche 9. Depende. No, 9. No, porque ao mellor despois xa van baixando en vez de subir. Sí, van baixar. Vas tú e te lo crees. No, ahora mismo non son 67. Sí. 67. Xa se me está alargando. E co outro día, houve bastante lío, ademais, porque preguntamos cal era a pensión media de Galicia. A media. Que era exactamente canto? 1.345. 1.345 euros. Sí, 1.345. Bueno, non está mal. Non está mal. Se tes unha parella que cobre algo máis... Sí, se estás casada con Amancio Ortega é bastante. Claro, por exemplo. Tú xa fuche mirar canto che toca a ti? Non, nin quero sabelo. Porque imagínate que non chegue. Non quero sabelo. Quero que sea sorpresa. Pero tú mañá vas á Seguridade Social. Sí, mañá non. Mañá que é festivo. Mañá non están. No. Pero tú para mañá que vas á Seguridade Social e dices, canto vou cobrar eu? E eles xa che dicen. Entón tú xa te vas adaptando. Mira, se me dá o susto, xa me dá un jamacuco porque... Porque seña moita cantidad. Non, porque sea unha... Vale. Tú con canto te conformarías, que fale con eles, que conozco ali a varios. Tú con canto te conformarías? Contéstame honradamente. Honradamente. Con canto te conformarías? Todo o que veña para arriba, perfecto. Pero canto? Hombre, pois pa medianamente... 1.800, venga. Eu tamén. Ostras, eu tamén. El preguntoume. Sí. A ver. Mañá. A ver, el pregunta, eu respondo. Eso vai moito pola cotización. Claro. Ahora, en serio, outro día, xa hai tempo díxome Galloso, que fora por curiosidade nada máis a preguntar. Pero Galloso sí que lle vai quedar. A Galloso dixeronlle que polos anos de cotización que tiña él, bueno, por aí, 1.800 ao día. O día, non? Estupendo. Entón... Pon aí, Robert. Mira, mensaxes que nos mandou a xente. Mira este, Robert, se faz un programa coas que cobramos menos de 1.000, non tes sitio para meternos a todas, non? Claro. É que tamén, cobrar moito tampouco é bonito para mí. Verdad? Porque tú ver que tú estás cobrando moito e que os outros cobran menos, eso é triste, verdad? É moi triste, é moi triste. Verte tú cobrando 2.500 e ver os outros cobrando 1.000, eso pásalo moi mal. É verdad. Eso pásalo fatal. Eu paso mal. Sí.
Mira, a tarta, que non fixo? A tarta fixena eu. Fixo Ah! A tarta fixo era, No, Roberto. traeme un coitelo que quero a ver por dentro. Pero fixe tú. Claro. De que é? De Lotus, de crema de Lotus. De crema de? Lotus. Non sei o que é o Lotus, No, pero no, isto... Mételle así, mételle Eu o pensei dedo. que dixera de crema de loro, pero... Isto é espectacular, No, non lle quero meter o dedo, Por qué? Pesa, Claro que peso. Creo que non engorda isto, o cartón, o da baixo. No, baixo non gordo. No, no, La no, baixa nin no. ti tampouco. No da baixo, non. Vale. Tamén tiñamos para darlle cariño a alguén que nos escribeu hoxe, non? Que nos escribeu? Que... alguén dunha que tenga, A neta que de tenga Lourdes abuela, escribeu, verdad? Sí. Verdad? Un mensaxe para a neta, non? Vámolo ver, vámolo ver. Alguén que nos escribeu ahora mismo, hai uns minutos, que estaba aquí súa abuela e quería mandarlle un mensaxe. Está viaxando a mensaxe por aí, en breve Témola chegará. ahora, sí, Aí. sí. Mira, Hola, hoxe vai miña abuela ao Land Rover de público. Gustaríame que lle mandarades unha mensaxe da miña parte dicíndolle que a súa neta Rita quere a moito e dicirlle que fai a mellor tortilla do mundo. ¿Dónde Chámase está? Gloria. Onde está Gloria? ¿Dónde está la neta de Rita? ¿Dónde está la neta de Rita? É Vitoria! É Vitoria! Vitoria ten 17 bisnetos. Home, non, é ali. É verdade. É Gloria. Onde vai Gloria? Gloria! Esa é a de os bisnetos. Claro. No, pero esta é outra. Vaya follón con os osos. Gloria, a tortilla. No, pero é que agora teño que abrir a tarta, Sí. ir falar Ir ca con abuela da Gloria. neta e ir falando cunha señora que vive aquí, que ten 17 17 bisnetos. bisnetos. 17 bisnetos. 17 bisnetos. E está aquí. Cuidado. Hai que ir rápido, que tamén en calquer momento... Estamos aí. Onde vai Gloria? Onde vai Gloria? Como se chama a neta? Rita, dixo. Rita. Chama Rita. Oi, que boniña é. Que nos escribeu, sabía que viñas pa aquí. Escribeu, nos dixo, dádelle un saludo a miña abuela. E aparte dixo con moito cariño. E, por favor, se ten 50 euros que moría. Sí, mañán. E cantos anos ten, Rita? Rita ten 16. Ten 16. Unha moza. Sí, Ten 16 anos. sí, ten 16. E ten máis netas? Sí, unha de 9 Vale. e un neto de 21. De 21 xa nada, eso xa sinvergüenza total, non? Sí. Son vos todos. Todos, buenísimos. Pero mira, Rita, La como se verdad acordou que de ti, sí. Que te estará vendo ahora, Pues estará vendo, pero tamén vou No, ver pero é un eu detalle mañá. bonito, porque ela dice, mira, a ver, yo sei que non val para nada, vale, bien, pero ela sabía que estaba a súa abuela na televisión, ela quixo chamar para que che déramos un cariño, e iso é o que ten que facer unha boa neta. No, Que? vale, gracias. Enhorabuena, Gloria. Está aquí Victoria. Sí, Tarta, primeira tarta. tranquilo. Primeira tarta, non? Tranquilo, mon, que isto non é hormiguero, tranquilo, que isto non hai presa ninguna. Por que non nos trae un plato? Primeiro vamos falar ca señora que ten 17 bisnetos, Sí. 17 bisnetos, a esa señora non hai paga que lle chegue. Xa che digo eu. Si Esa... son 50 euros a cada un, mi madre querida. E despois cortamos a tarta, vale? Moi bien. Veña. Veña, va, vamos a... Mira, Vamos a estás ver. aquí Victoria. Como se chama, Victoria? Victoria. Un aplauso para Victoria. Un aplauso para Victoria. Echa ben, xeito, Victoria. Que tal, guapa? Que vergonza. Que vergonza. Dice Victoria, que vergonza. Vergonza é roubar. Ah, bueno. E tú non roubache moito na túa vida, non? No, no. Moita cantidad, non? Traballei moito. Sempre a poquitos. A poquito. No, ni a poquito ni a Eu mucho. chamoume moita atención cando me dixeron hai unha rapaza no público que ten 17 bisnetos, pero eu dixe, se ten 17 bisnetos, terá 100 anos. Pero non, tú eres nova. No. Cantos nos pensas Tú que terás 70 e algo. 72, 73. 77. Perfecto, calculaba eu. Eu dixenlle, debe ter 77 e debe andar por 850 ao mes. Ai, non lle chega, En 14 pagas, Sí. salche casi nos 1000, Pero claro, tes 17 bisnetos. Entonces, cantos netos tes? 15. Toma. Claro. 17 bisnetos. 15 netos, déixame calcular fillos. 15 netos a 2,
As 3, 6 ou 7 fillos. 7. 7 fillos, Sí, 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 sí. 7, sí. Non puñache moita televisión, Non había daquela. Non había. Daquela non había. E mira, xa teño un bisneto con 21 anos. O bisneto máis vello ten 21 anos. Sí. 23. Ai, 23, é verdade. Sí, sí. Sí, é verdade. É o teu fillo? Meu neto. Ah, claro, o teu neto. Sí. O teu neto ten 23. 23 o maior, sí. Tú tes un neto de 23 anos. Sí, temos un neto de 23. Que tal, que non te vi aí? Moito. Espabilamos moito. Pero tú estás moi nova, el no que está estropeado, pero tú estás moi ben, Claro, pero vamos a ver. Tú, claro, tu veche fillos moi nova. Sí, con 17, a primeira, claro. Vale. E tú xa, bueno, Con 17. tú con 17, e a partir de aí, bim, pam, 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 pam. Mira, este é o meu marido. Este é o teu marido? Tuvo que... No, porque él echaba e arrancaba. Como te chamas? Antonio. Antonio. Me llaman Antonio. Como vos conocestes vos? Xa é historia. É unha historia larga ou que? Como por unha fotografía? Ai, non. Conoceste por foto, por WhatsApp ou que? Ela a min. Por Instagram? Pero onde viche tú a foto? E ele mirou a miña foto. A ver, contame eso. É que eu estaba nun hospital en Portugal, Pero eras novo, eras moi novo. porque somos 2 irmanos con 2 irmanas. Perdón? Somos 2 irmanos con 2 irmanas. Sin vergüenza. Sí, pero O agantamos sea, que... estades casados dous irmáns con dúas irmás. Claro. En compló. En compló. E o hermano del quería que me casara con él. Espera, como? O irmán del quería que te casaras con seu irmán, non con él. Con este. Contigo. E a ti, tú dixaste, mira, amigo, E me llevou unha foto, Teu irmán levouche unha foto dela. E eu, cando he visto a foto, dije, esta é para mí, e foi. E llevamos, va a ser 61 años de casado. O primeiro non me cría mucho, o primeiro non, pero bueno. Que barbaridade, o sea, tú viche unha foto e dixe, para mí, E así 61 foi. anos de casado. Sí. Pero teu irmán xa estaba salindo con súa irmá. Xa estaba casado. Xa iba adiantado. Xa estaba casado con ela. Xa estaba casado, non? Casado. E cal é mellor este ou irmão? Para min este. Que vai dicir? Tra, que historia, Levamos 60 anos de casados, Levades 61, me dixo, 61 vai facer. 61 anos de casados, Aparte, son moi novos, tú cantos anos tes? En diciembre 80. Isto que moito me fastidia cando decides en 80, tú tes 79 que 80. 79, diciembre. claro. Para diciembre vamos ver se chegas, ainda para diciembre. Pienso pasar. Home xa, pero... Como aguanté até ahora, Que ten 79. Pero mira, e vos non pensades porque, claro, eu que son relativamente novo, eu a veces penso, claro, a xente que ten 80 agora non ten nada que ver ca que tiña 80 da época de meu avó, sí. Pero eso para vos ten que ser aínda máis grave, porque tú, os 80 que tes tú agora, non terán nada que ver co que tiña teu bisabuelo cando tiña 80, que non? sí, pero llevamos la mesma línea prácticamente. ¿Ah, sí? Sí, ¿Por la qué? mesma. Porque sí, porque viene ya de atrás de las generaciones. Atrás. Igual que habíamos dado la educación a los hijos, igual que dieron a nosotros. Sí, non? Así fue. Dicía, sempre digo que foi a última xeración, a vosa, de que pais e nais criaron a fillos, moitos deles, casi sin ir á escuela, os padres. Non, Non, eu sí que iba a escola. sí, tú te pintas espabilada, sí. Nunca me deixaron ningún día. Como? Non me deixaron ningún día sin ir á escola. Así? Sí. Pero eso non era o habitual daquela época. Os ao mellor tiña que ir carvacas primeiro e despois cambiábame e iba á escola. Antes de ir á escola ibas cas vacas. Pero a que hora ibas cas vacas? Iba pola mañá temprano. E agora, pola mañana café, pola tarde rock. Porque gustaba estudiar, non? A mí sí. Ah, que sí. Millor que ir ás vacas. Iba a carvacas, estudiaba a lección e iba ao colegio e xa sabía de lección. Ah, de paso que ibas cas vacas ibas estudiando, Que maravilla, Que pasa? Yo de vez en cuando aparecía por allí. Sí. Ali, ao lío.
Oye... Aquela no, No, no. No, no. Vos non anduvestes no lío hasta que vos casastes. Jamás. Ahora tamén despois non parastes, Despois houve o lío... Aquela no, porque non estaba aquí. Estaba en Portugal. Oye, un placer, sodes maravillosos. Un aplauso para eles. Gracias. Vou pola tarde. Oye, sabes que lle dixen hoxe que viña o público de invitado, non? Como? Sabes a quen lle dixen que lle viña de invitado hoxe o público? Oxe, dixeche... verdad, pois sabedes que agora Mon dille ao público un invitado que normalmente non é. Bueno, pero... Normalmente non. Algún día coincidirá. Algo coincide. Pero hoxe quen lle dixeche que viña de invitado? Sergio Dalma. Flipa, No, ben, no. Sí, que pelo, Verdad? Sí. Sergio Dalma, hoxe en Land Rover. Aí estamos, aí. Bueno, corto o que? Que vai o... No, A ver, temos aquí. Eso... Pero con unha cullero. No. Pero así non se pode comer, me parece, aguanta, esta tarde. Que non, que sei eu como vai isto. Ya verás cómo sabe Isto é lotus con que? Crema de lotus con queso. Crema de lotus con queixo. Sí. Pero E iso vai está- chicaír, e iso así, está permitido pola Unión Europea. Sí. Totalmente. Teño unha espumadera aquí. Non lle fai falta. Non lle fai falta, dallo. Para! Quieto! Aí, home, aí. Ao final colle a culler, ves? Aí, veña, va. Gracias. A continuación ofrecemos, Aitor, uns minutos musicales. Oye, por certo. Esa paga. Yo complaco, tío. Y mastica ben. Que dito médico que hai que masticar ben. Pa que non... No, dalle. Ainda vai comer outro cacho. Non sei por que non empezou aquí. No, ti estás no brazo tamén, aí ao fantasma. Xa te dijo, A rapiña aí, a rapiña. Pásale o dedo. Ole! Sí, señor. ¡No! ¡No, por favor! Veña, vai. Moitas gracias por vir a celebrar o cumpleaños con nós. Fíxonos moita ilusión, especialmente a mí. A min tamén. E está A min riquísima. tamén, É para nós, podo levala? Sí. Un aplauso moi grande por moitos anos máis. Moitas Gracias, gracias. Olga. Claro. O tarta de lotus, pesa 10 kilos, Home, 10. Isto é espectacular, Bueno, vou para a cama, eu non podo... É que agora traballar encima da comida, ahora, é que eso non... Pode ser, Aplauso... no, teño que dicir antes de que vayas...